Bueno, xa que vai o programa do doble sentido, vou falar dun home que non tiña ningún sentido, tiña a mitad do sentido nada máis. Faltaba un fervedoiro. Era o pobriño así algo recortado e tal. Atoparon a moza que debía ser como él, porque para andar con él. E o pobriño quedáballe a casa da moza a uns 7 ou 8 kilómetros. Era que ela non había coches, ele tiña a súa bicicleta e todos os días collía a bicicleta e atallaba polo medio dos montes todos para ir á casa da moza a ver a Milagritos. Chegaba todos os días, fijadevos como era, chegaba todos os días e o único que decía era boas tardes. Sentábase a ver a televisión e non decía outra cosa hasta a hora de marchar, que decía hasta mañán. E así todos os días. Pero un día empezou a chover, chove, aquilo parecía que caía ao céu todo. Entonces Milagritos, cando o mozo Vicente se levantaba para marchar, fixo como sempre, bueno, ata mañá. Dixo, mamá, papá, hoxe Vicente ten que quedar aquí, non vedes o que está chovendo? E dixo o pai, deso nada. Aire de bicicleta e paso a casa, como todos os días. Non quero eu este home aquí na casa pola noite que... Bueno, papá, pero ti non ves todo o que está caendo, hombre. Ti mira que... Pero que desalmado eres, que non nos pode morrer no camiño, afujado. Dixo, no. Aire de bicicleta é para a casa como todos os días. Pero papá, só a ventana, mira pola ventana que chove, como vai ir Vicente para a casa chovendo así? Mirou e compadeceuse un pouco e dixo, Vicente, mira, colles unha bicicleta e metesteme na palleira e Dios te libre de sair en toda a noite. Sí. Alá marchou Vicente pa palleira e ás 4 da mañán o pai, desconfiado dele, levantouse, foi mirar a palleira. Vicente! Oh, Vicente! Cajo no tipo de viola, xa sei onde está. Está con Milagritos. Alá subeu arriba, abre a porta, Milagritos! Onde está Vicente? Pero que pasa, que medo me metiches? A ver, onde está? Debaixo da cama? Pero que dis? Vicente, que non está. Vicente está na palleira. Como vai estar na palleira? Non está na palleira. Onde vai Vicente? Que está na palleira. Alá marcharon mirar a palleira, chegaron á palleira. Mira, non está. Ai, Dios mío, é verdad. Non está. E nesto aparece Vicente na bicicleta, todo empapado de arriba abaixo, chega ca bicicleta. Bueno, xa veño de avisar na casa que quedo aquí a dormir hoxe.